Héctor Souto pasa uns días en Chantada antes de reincorporarse aos seus postos como adestrador do Taichung-Nan e seleccionador de fútbol sala 23 en Vietnam. Acudiu ao Festival de Clausura das Escolas Deportivas onde os rapaces tomaron contacto directo con profesionais do deporte e aproveitamos para saber como lle vai a vida por Ho Chi Minh. Este ano en Vietnam tuvemos de agora dúas competicións, unha competición con un formato copiando moi ao baloncesto, moi atractiva para os espectadores, e aí conseguimos medalla de bronce, e agora xa no que é a Liga Oficial da Federación, pois con ese grupo sub-23 que xa, todos os telespectadores de Tele20 saberán, pois estamos terceiros e estamos realmente ben colocados e, contento, a primeira parte do ano foi satisfactoria. Ves moitas diferencias en como se traballa o deporte da Liga comparado con aquí? Seguimos na mesma dinámica os últimos 5 anos, que é incorporar as novas tendencias de entrenamento que van saindo en Occidente as culturas orientais e que cada vez están máis instauradas. No noso caso, por exemplo, está plenamente instaurada esa metodoloxía de entrenamento e agora xa é só sacar o máximo proveito que se poda. E como te sintes ao vir de invitado ás escolas deportivas? Pois eu síntome realmente orgulloso e contento de vir aquí a esta clausura das escolas deportivas. Por sorte vivín unha etapa moi longa como deportista nas escolas deportivas, nunca fui moi habilidoso, pero sí que viví unha etapa longa aquí. Despois estudei a licenciatura en Educación Física e despois diso tuve a sorte tamén de participar como entrenador durante varios anos e gardo un gran recordo tanto da miña etapa como deportista, con diferentes entrenadores e ca xente que estuvo sempre aquí rodeando as escolas, tamén como entrenador, gardo un gratísimo recordo de todos os deportistas, de todos os compañeiros que tuvemos e para min é un orgullo.